Este veciño está situado a uns 400 metros de altitude sobre o nivel do mar. Pertence ao concello de Monterrei e á comarca con este mesmo nome e conta actualmente con 117 habitantes. Principalmente vívese do sector primario, é dicir, agricultura e gandería, terciario, é dicir, os servizos, destacable o de coidar persoas, e traballos alleos á aldea, por exemplo, un fotógrafo que vive en este veciños traballa en Verín. A media de idade dos habitantes é de 52 anos. É unha poboación bastante avellentada ao haber gran cantidade de anciáns e poucos rapaces. O grau de ocupación das casas é dun 94%. Isto é, que de cada 20 casas só hai unha despoboada. Para falar tanto do sector primario como do secundario contamos coa axuda do meu pai, que é enxeñeiro agrónomo, que nos explicou as condicións necesarias para que puidera haber gandaría e agricultura nesta aldea, ademais de falarnos da aptitude dos terreos para cada un dos puntos que imos mostrar. A agricultura nesta aldea basease en viñedos e hortas de autoconsumo e en algunhas leiras destinadas ao pazo do gando. Hai moito campo desaproveitado que se podería empregar en hortas, xa que as terras da zoa son moi boas para este tipo de cultivos e tamén para os cereais. Cabe destacar que non é apta para o cultivo da vide, xa que o terreo non é apropiado. Hai dúas explotacións de gandería extensiva, xa que os animais pacen en lugares abertos, pero podería haber moitas máis, xa que hai moitos campos aptos para que pazcan os animais. O malo é que neste pobo non podería haber gandería intensiva, é dicir, granxas, xa que debería haber unha maior distancia do núcleo de poboación. Isto é que o núcleo de poboación está demasiado concentrado para que se poida crear unha granxa aquí. Hai silvicultura e está moi ben explotada e o terreo está cheo de castiñeiros e chopos. Nesta aldea non hai apicultura, pero sería moi posible dedicar terreos a criar abellas para obter os seus produtos, como mel, por exemplo, xa que este é un pobo que ten terras de abondo para facer este tipo de actividades. Esta aldea carece prácticamente de industria, pero isto non é debido a que non haxa suficientes medios para construílas, senón que non hai iniciativa suficiente, xa que se este veciño estivera a industria, ao ser unha zona de tránsito entre Laza e Verín, sería facilmente sustentable. Ademais, outro lado malo deste veciños é que está moi preto de outra aldea, Vences, que acaba con todo tipo de industria que pode existir aquí. Primeiro de todo falaremos da industria alimentaria. Polas características xeolóxicas desta zona, este veciños non é un lugar apto para o cultivo da vide, polo que sería imposible ter bodegas. Aínda así, temos varias posibles industrias relacionadas co sector primario. En primeiro lugar, podería haber panadería, xa que, como mencionamos antes, é un bo terreo para o cereal. Ademais, podería haber industria cárnica e láctea, polo mencionado anteriormente de que hai explotación de gandería extensiva e podería haber máis. Incluso tamén podería haber fábricas de madeira, fábricas de conservas de alimentos, de marmeladas. Vamos, que se non hai é porque non queremos. Cando pensamos na industria téxtil, o primeiro que se nos ven á cabeza son as grandes superficies como por exemplo o Inditex, pero o que non pensamos é nos traxes tradicionais. Moitos habitantes na aldea participan en festivais de música galega aos que van vestidos cos traxes tradicionais da nosa terra. Por que non crear un taller que elabore ditos traxes? Ademais, non esquecernos de que a aldea está entre Laza e Verín, dúas vilas que pertencen ao Triángulo Máxico do Entroido. Por que non facer tamén un taller que elabore os traxes tradicionais destas vilas? Nesta aldea non existe industria metalúrxica, aínda que podería habela perfectamente. O que sí que non podería haber é unha industria química, xa que a aldea é demasiado pequena e polo tanto non é apta. Tampouco podería haber industria da construcción á hora de falar de aproveitamento de casas abandonadas, xa que hai moi poucas, como mencionei ao inicio deste vídeo. Aínda así, sí que podería haber construcción se falamos de crear novas casas, industrias e proxectos que mencionaremos no sector terciario. Poderíase facer artesanía relacionada coas máscaras do Entroido, cas peles dos animais ou incluso cos obxetos de decoración da arxila. Unha desventaxa que ten este veciños é que o seu pobo veciño, Vences,
ten todos os comercios, bares e escolas. E, bueno, en xeral todo o sector terciario, polo que habería que empezar a tomar as medidas necesarias para revitalizar todo este sector. Poderíanse poñer comercios onde se vendan hortalizas, froitas, carne, produtos lácteos, mel e outros produtos propios da mesma aldea. Polo número de veciños e veciñas que hai na aldea non se podería poñer un médico xa que non cumpre o número mínimo de empadroados. Existiu unha escola neste pobo que actualmente está abandonada. Poderíamos iniciar un proxecto para volver a darlle vida a esta escola, para que os mozos e mozas da aldea non teñan que ir a outro lugar. Ademais, tamén se podería pôr preto desta escola unha gardería para que os máis pequenos tamén teñan onde quedar e os pais non teñan que recurrir a outros lugares. Sí que hai transporte público que pasa 2 veces de mañá e 2 de tarde. Aínda así, isto é bastante pouco, xa que hai bastantes demandas para ir a outros lugares, polo que se debería aumentar o número de viaxes a, por exemplo, 3 ou 4 de mañá e 5 ou 6 de tarde. En Estevesiños hai persoas que se dedican a coidar dos vellos da aldea mentres que os familiares ou amigos non están. Tal vez se podería crear unha pequena residencia onde os empleados e as empleadas mencionados anteriormente traballaran xuntos, facendo a súa labora máis doada. Tamén sería unha boa idea crear un centro de día para que os anciáns saian e pasen tempo de ocio. Hai unha zona moi bonita preto do río pola que pasan moitos camiñantes. Estaría ben ter en Estevesiños negocios como bares ou pequenas tendas para que paren a invertir en Estevesiños. Coa banca ocorre o mesmo que co médico, non cumpre os mínimos poboacionais. A hora de falar de cultura, poderíamos crear un lugar como a Arca da Noé, onde ademais de servir ceas, se celebran concertos. Por exemplo, unha ou 2 veces cada semana, venres e sábado preferiblemente, xa que ao seren días de descanso aseguramos unha maior asistencia, se celebren concertos de cantantes, tanto galegos como estranxeiros. Esta actividade movería unha gran cantidad de xente creando un gran ambiente por esa zona. A mellor medida que temos que tomar para facer que máis xente veña a vivir a esta aldea é cumprir os requisitos que levamos marcados ao longo deste traballo, xa que isto sería suficiente para que a xente viñera para aquí, xa que faríamos desta pobre aldea unha aldea acolledora, pintoresca e sobre todo viva.